estaba no instituto nunha clase libre na cafetería e chégame un WhatsApp de meu pai, era unha foto e vexo, vía nombres e empezo a ver equipos e poñían nombres e equipos tal e vexo Club Deportivo Lugo, Pablo López Gallo e subo un pouco e vían convocatoria selección española e xa, quedeime en shock, non sabía que facer. O primeiro que fixen foi salindo da cafetería, chameino e xa, emocionado, me deu a noraboa por tal e non sabía que facer. Eu dixenllo a dous compañeiros da clase e estaban flipando tamén e non lle dixen a máis nada, dixenllo a un primo meu que tiña no instituto e foi el quen se encargou de dicirlle ao resto da xente que tal, pero eu non lle dixera nada e no recreo estuverache normal ali na mesa cos colegas hasta que o dixo el, que todos empezaron que son animalada tal. Despois cando se enteraron os profesores deronme a enhoraboa, eu despois xa na clase non daba atendido, tes a cabeza noutro sitio, empezaron a chegar mensaxes de compañeiros tal dándome a enhoraboa, fora